Credo che i festival d'animazione siano importanti perché fanno conoscere la produzione che non sempre è distribuita nelle sale. I was impressed by the number of people who came and also with the selection of the films in the competition. Seguir apostando pola animación menos comercial, é dicir, traer esa animación máis artística, máis creativa que a xente poida coñecela. This selection shows exactly what animation is the best for. There can be so many visual ideas, so many formal ideas, that there is such a variety of art visions. It was really impressive. É dicir, poder traer a estes directores ou poder traer como referentes, non? Que xa estamos traendo, nosotros temos a Michael Dudot na primeira edición e agora a Micaela, entonces obviamente seguir esa liña de xente relevante, non? Dentro do sector da animación. É un festival que ofrece moito e que, bueno, de seguir así pode convertirse nunha referencia. Il cortometraggio sia la possibilità di sperimentare molte tecniche, molte possibilità diverse di raccontare. Se non hai un pulo das institucións, dos festivais, dos poderes públicos porque as mulleres estean no foco, pois sería moi difícil que chegáramos a unha igualdade real. A animación galega non vai medrando, que é cuestión de tempo de que vai aparecendo novas xeracións e que se vai tendo unha continuidade, non? Hemos compartido, bueno, lo que hacemos, lo que nos gusta. Me ha encantado venir aquí, yo lo recomiendo, yo voy a volver. Un festival moi completo, non? É dicir, eu creo que hai moitos contidos, tamén hai o programa familiar, despois temos unha sección adulta, non? Para maiores de 16 anos, eu creo que o festival o bo que ten é que atrae a todos os públicos. Non? Temos un concurso de talento novo, de estudiantes coruñeses e, sobre todo, nós temos moitísima conexión co grado de animación e videoxogos e tamén co Instituto de Imaxe e Son Someso. O sea, temos a maior relación que podemos ter coa cidade. Al final, conocer gente que le mola lo mismo que a ti, pero que lo ve de maneras súper diferentes y que crea cosas que no se parecen en nada a lo que haces tú, siempre mola un montón. No, temos películas que están no Festival de Cannes, Berlín. As entradas non son para nós, son para o Banco de Alimentos Rías Altas. Co cal é un festival completamente solidario e iso é algo único.